Estaba hablando con una videollamada con mi hermana y me llaman al portero que ahí hay fuego en el edificio, que hay fuego en el edificio. Abrí la puerta y la bofetada del humo, al momento la cerré, toalla debajo del suelo, todo abierto. Salín do salón, de súpeto empezou a cheirar, pensei que incluso se quedara algo na casa, que queimamos algo nós. Pero en canto abrín a porta da rúa, vamos, a calle, o fume chegaba hasta o quinto. Un edificio de 6 plantas de Cangas tivo que ser parcialmente desaloxado de madrugada por culpa dun incendio rexistrado nunha das vivendas. Investíganse as causas, pero todo indica que o lume puido comezar nunha estufa de butano que acabou prendendo na roupa dunha cama. A persoa que vive no piso incendiado sufriu varias queimaduras e foi trasladada ao hospital. Un amplo dispositivo de emerxencias desprazouse ao lugar para extinguir as lapas. O inmoble encheuse dunha intensa fumareda que obrigou a evacuar algúns residentes e fixo que varios veciños precisasen asistencia sanitaria. Ola, boa tarde. A Policía Nacional desartellou un importante punto negro de venda de cocaína no barrio da Sagrada Familia na Coruña. O operativo saldouse coa detención dun home e no rexistro do seu domicilio os axentes atoparon 650 gramos de cocaína xa dosificada, ademais de diñeiro en efectivo, teléfonos móviles e material para a súa manipulación. A investigación confirmou que o detido realizaba as transaccións dende o seu vehículo en movimento para dificultar a detención policial. Segundo nos contaron os veciños, non lles sorprendeu en absoluto esta operación. Sabemos perfectamente quiénes venden y quiénes no. Es lo que se ve todos los días, además. Y entran, salen de la cárcel, entran, salen. De vez en cuando ves así uno medio colgadito por la mañana. Despois de 5 semanas de parón obrigado polas medidas sanitarias de prevención da dermatose nodular contaxiosa, hoxe volveu celebrarse unha das feiras de gando referentes de Galicia, a de Silleda. 1.320 cabezas de gando bovino volveron encher os pabillóns do recinto feiral. Medio Rural levantou a prohibición de celebrar estes mercados cunha única restrición, que o gando proceda de Galicia e que leve na explotación 21 días antes de ir á feira. Esta mañá había actividade intensa entre os tratantes e ganas de volver a esa actividade habitual. Un gandeiro de Nogueira de Ramuín denuncia o roubo dunha vaca. O animal pastaba nunha leira nas proximidades da corte, pero desapareceu. A vaca é de raza rubia galega e acababa de parir, razón pola que o seu dono entende que non puido marchar pola súa propia vontade, xa que non saía donde o seu cucho. Desconfía que os ladróns adormeceran o animal cun dardo e marcharan con el. Non alberga esperanzas de recuperala. O gandeiro xa presentou unha denuncia no posto da Garda Civil. Non é perda económica, pero é unha xata ademais que a crías na casa, que a crías xa con todo o amor do mundo, como se suele dicir, e tal, e fastidiache moito, lógicamente. Son animales que vas criando e tal, oi, pois, bueno, collerlle queiras ou non afecto. No plano meteorolóxico, a deste martes está sendo unha xornada típicamente invernal, con frío, con chuvia, o mar revolto. Chegou a neve ás zonas de montaña, como no Cebreiro en Lugo, que hoxe amenceu con esta estampa branca das primeiras folerpas. Tamén hai aviso laranxa no litoral, que obriga a amarrar a frota por ondas que nesta xornada poden acadar os 6 metros. O mar aberto aquí hai moito mar, non se pode. Salir á tarde a largar, se pode coller mañán e senón, pois, eso. Esperar a ver o que vai facendo o tempo. Porque tenemos una casa y teníamos vacaciones y hemos dicho vamos a Galicia. Pero no sabíamos que haría tanto frío. Pois comezamos na Coruña. Ali a Policía Nacional desartellou un punto negro de venda de cocaína no barrio da Sagrada Familia. A operación, desenvolvida polo grupo de estupefacientes da UDICO, culminou coa incautación de 650 gramos de cocaína, pero tamén a detención dun home que, despois de pasar a disposición xudicial, xa ingresou na cadea. A actuación policial tivo lugar nunha vivenda deste treito da rúa Sagrada Familia. O primeiro de aí. Pero yo non sei nada, eu sei que foi aí, que estuvo aquí la policía en 2 sitios. Quer decir, 2 coches grandes. Pues los vi entrar. E ya tuvo varias polémicas máis, ya. Os axentes procederon ao rexistro do domicilio e ali atoparon 650 gramos de cocaína tanto en roca como xa empaquetada en doses para a súa venda, tamén cartos en efectivo, varios móviles e útiles de pesaxe.
Sabemos perfectamente quiénes venden y quiénes no. Es lo que se ve todos los días, además. Y entran, salen de la cárcel, entran, salen. El tránsito mucho aquí no veo, ¿eh? No se ve mucho. De vez en cuando ves así uno medio colgadito por la mañana. Porque, segundo fontes policiais, o detido realizaba o intercambio de droga por cartos desde o interior do coche mentres circulaba e así conseguía maior privacidade e dificulta a actuación policial. A máis, os investigadores confirmaron que, malia que operaba fundamentalmente no barrio da Sagrada Familia, tamén distribuía estupefacientes por outros puntos da cidade. Agora, dase por eliminado un punto negro de distribución de droga que prexudicaba a convivencia dos veciños. Claro, é conflito, claro, moitas peleas, sí. Vas con inseguridad. Yo tengo 2 niños pequeños y voy intranquila. Es lo que... Pero bueno, se sabe perfectamente. Sé perfectamente. Todo el barrio lo sabe perfectamente. Y aparte que se ve. Hay bastantes. Hay otro ahí arriba, pero ya van 50 veces y nada. No han acabado con ello. Desta volta, o detido o xoves pasado, tras pasar a disposición xudicial, ingresou na cadea. Tamén investigan as causas do incendio nunha vivenda de Cangas a pasada noite. Todo apunta a unha estufa prendida no cuarto dunha muller que tivo que ser trasladada ao hospital. Os seus veciños conseguiron sufocar o lume con rapidez, pero viviron momentos de tensión por esa intensa fumareda que provocou en todo o inmoble. Algúns foron desaloxados e precisaron asistencia sanitaria. Ocorreu nunha das vivendas do entresollado deste edificio de Cangas. A muller que vive nela sorprendeulle o lume cando estaba na cama. Ser unha catalítica que o can lle deu un golpe que lle foi contra a cama. As cos extintores, sacouse a bombona para fora, que ainda están aí, non sei se entrachedes no portal, tamén están aí os restos da noite. Se está plantexando que parece que é un problema nun calefactor nesa habitación e, en principio, pode ser esa a causa do lume, non? E ao chegar ao lugar, encontráronse que o lume xa estaba máis ou menos apagado, porque habían vaciado varios extintores e pechado unha porta e o lume consumiuse. E o que fixeron foi rescatar uns animais, había uns gatos e máis un can, pediron ambulancia para a señora que estaba afectada polo fume. Tivo que ser trasladada a un hospital, pero a rápida actuación dos seus veciños evitou consecuencias máis graves. O fume que se espallou por todo o edificio provocou momentos tensos. Y me llaman al portero que ahí hay fuego en el edificio, Abrí la puerta y la bofetada del humo, al momento la cerré, toalla debajo del suelo, todo abierto, pero más que nada la tensión del humo. Toda a subida, o que hasta o 5º piso, non se miraba absolutamente nada. Ás 11 da noite, malamente coas linternas, salir para a rúa. A baixada tamén foi, porque xa era moi tóxico, hasta pensábamos que era algo eléctrico ou así, polo cheiro a plástico, a goma que había, moi importante. O problema é agora todo o que entrou na casa, que hai que estar mantendo, pero bueno, gracias a Deus non hubo nada máis personal. A maior parte dos veciños foron desaloxados e 2 deles precisaron asistencia médica. Tuvemos que evacuar a varias persoas, a unha muller embarazada tamén por que non corría perigo, pero bueno, como había moita ansiedade na xente, decidiuse evacuar, non? Rematadas as tarefas de ventilación, os veciños puideron volver ás súas casas. Hai aberta unha investigación para determinar as causas do lume. Por segunda vez en 5 días, moitos condutores atoparon o túnel do Hórreo en Santiago novamente pechado ao tráfico, dende onte ás 11 menos cuarto da noite. E ata pasadas as 7 da mañá, unha das principais vías de acceso e saída da capital de Galicia permaneceu cortada, provocando, xoven, problemas na circulación. Estes peches do Hórreo están provocados por non haber un axente para vixiar o túnel dende a sala de pantallas da Policía Local. E hoxe falaron na Radio Galega con Melisa Gómez, é unha veciña de La Habana que se atopou ali con Martiño Ramos, o profesor fuxido de Ourense despois da condena por violar repetidamente unha menor. Coñeceuno porque quedou cunha amiga súa a través dunha web de citas e enseguida notaron algo raro. Ela foi unha das persoas que avisou en redes da súa localización. Yo lo conocía como Martín Soto, el fotógrafo español que estaba en Cuba y bueno, así lo conocí en ese momento hace 1 mes y medio. Él tenía como una actitud rara. ¿Por qué un hombre de 50 años iba a salir con una muchacha de 20? Es este tipo de persona que es amable contigo, pero es lo que una mujer diría, este hombre es un poco baboso. Esa es la palabra, al menos aquí lo decimos nosotros. Es como un hombre, como que, ay, sí, y esto, y toma esto. Y esa tensión sobrecargada con las mujeres, ella no lo vio más hasta
que yo en Instagram, una amistad nuestra, postea lo de Madres Protectoras de Madrid. Yo comenté el post y le dije, ese hombre vive aquí en La Habana, está en Cuba, siempre anda con muchachas jóvenes. A zona do Paseo do Miño en Lugo ten estes días uns inquilinos un tanto curiosos. Un grupo de porcos que andan cebos dende hai días, interactúan cos viandantes e tamén con outros animais. Móvense pola contorna da Nacional Sexta co risco que supón pros condutores. Vemos de seguir a todos estes detalles aquí no Galicia Noticias. Un home quedou atrapado nun turismo despois de colidir cun camión no concello do Carballiño. Bombeiros do Gués, de Ribadavia, liberaron o único ocupante do vehículo. O accidente produciuse na estrada de Longoseiros. Cando o rescataron, trasladárono ao Hospital de Ourense. O condutor do camión saíu ileso e foi el mesmo quen chamou o 112 para dar conta do accidente. De forma casi simultánea, os servizos de emerxencia atendían un incendio declarado nun camión que transportaba baterías. E temos novidades no caso do atropelo mortal rexistrado en Estribela, en Pontevedra, en maio do 2021. No sinistro morrera unha muller de 67 anos e maila a súa neta de 8 que tamén resultou ferida. O coche circulaba a gran velocidade e invadiu a beira rúa onde levou por diante as vítimas. Agora a Audiencia de Pontevedra eleva a pena contra o condutor que causou o accidente. O home fora condenado por homicidio imprudente a 10 meses de prisión. Unha condena que agora ascende ata 1 ano e 10 meses. E susto grande esta noite en Cespón, en Boiro, por un accidente de tráfico. O coche saíu da vía e esnafrouse contra un poste. Unha das ocupantes saíu polo seu pé, pero houbo que liberar o condutor que quedou atrapado. Aínda se aprecian as marcas de freada na calzada. Por causas que se investigan, o coche saíu da vía nesta recta de Nin, en Boiro, levou por diante o peche dunha parcela e esnafrouse contra o poste da luz. Co impacto, quitouno do sitio e desprazouno cousa dun metro. Foi o veciño o que alertou a emerxencias contra a 1 da mañá. Di que non sentiu o golpe, senón os berros dunha muller pedindo auxilio. Ela xa estaba fora do coche, pero o condutor quedara atrapado. Foi nunha salida de vida na que é un choque contra un poste telefónico que partiu e, rompeu, terminou co coche emborcado e a persona sin poder salir do interior. O home estaba atrapado polas pernas. Os bombeiros tiveron que retiralo lateral do vehículo para poder liberalo, operación que se prolongou case 2 horas. Ao final foi hasta as 3 da mañá, dentro que cabe unha situación un pouco complicada, o estar o coche emborcado, unha persona dentro, tivo que quitar todo o lateral, volante, pero en principio se sacou sin maior contingencia, pero sempre leva un tempo razonable poder sacar unha persona en condicións. No operativo participaron tamén Protección Civil de Boiro, Garda Civil e Urxencias Sanitarias, que finalmente trasladaron as 2 persoas ao Hospital do Barbanza. Á vista do aparatoso que foi o sinistro, parece que tiveron sorte. Din que ela ia ben e el ferido pero estable. Dentro do que cabe estable. Consciente, magulladuras, posibles roturas, indudablemente, mentras que a outra persona, ao que o piloto nun principio estaba completamente ilesa. O condutor deu negativo na proba de alcolemia, segundo confirma a Garda Civil, que ten aberta unha investigación para tentar esclarecer as circunstancias do sinistro. Seguimos con máis asuntos. Despois de 5 semanas en actividade polas medidas sanitarias de prevención da dermatose nodular contaxiosa, hoxe volveu celebrarse unha das feiras de gando referentes de Galicia, a de Silleda. Como foi esa primeira xornada, Mercedes? Contanos. A feira de gando de Silleda recuperou hoxe a súa imaxe habitual. Máis de 1.300 cabezas de gando volveron encher o pabillón deste recinto feiral despois de 5 semanas de parada, con prezos a alza e de récord. O prezo medio dos becerros carniceiros foi duns 2.000 euros, vendéndose así exemplares que superaron os 3.000 euros. Recupérase así a normalidade nunha das feiras máis grandes de Galicia, a feira de Silleda, que factura de media en cada sesión 1,5 millóns de euros. 1.320 cabezas de gando bovino volveron encher os pabillóns do recinto feiral de Silleda. A Consellería do Medio Rural levantou a prohibición de celebrar mercados para evitar a propagación da dermatose nodular cunha única restricción, que o gando proceda de Galicia e que leve na explotación 21 días antes de ir á feira. Os tratantes estaban debecendo por volver á normalidade e a afluencia, aínda que algo menor da habitual, non defraudou.
De Salamanca, a comprar vitelo, terneros. Somos de Pollo, de Pontevedra, e vimos a comprar gando aquí e a Santiago tamén. Eu penso que vai haber máis para a semana. De Melide, ven a comprar. Cada semana a Central Agropecuaria de Galicia doita mover 1,5 millón de euros. Son optimistas e agardan recuperar ese volume de facturación co pulo, ademais, do consumo de Nadal. Volveremos a ter esas cifras de récord que tuvemos nas últimas fechas. Espéranos uns mercados ahora navideños moi importantes, porque sabemos que o consumo tamén é máis elevado e esperemos ter cheno total para a partir da próxima semana. Unha vez rematada a poxa, confirmouse esa tendencia a alza dos prezos. Os becerros de recría pagáronse de media a preto de 700 euros, case 1.100 no caso da rubia galega. Os carniceiros roldaron os 2.000 euros de media. A feira ben, os precios altos e, bueno, costa moito o ganado, costa moito. Os terneros siguen sendo caros e, bueno, todo ben. Trouxe vin mirar, non trouxe nada e deus a casualidade que comprei unha vaca para a vida. Comprei unha vaca. E a canto, por exemplo? Moito diñeiro. 2.000 para arriba. Entonces valen moito diñeiro as vacas. Vacas e becerros e todo, porque non hai. Os feirantes auguran que os prezos seguirán subindo porque non hai gando abondo pola falta de relevo xeneracional no sector. Atendan a isto porque é ben extraño. Un gandeiro de Nogueira de Ramuín denuncia o roubo dunha vaca. Está convencido de que asustaron o gando que tiña no prado para que saíse fora do cercado e así poder relevar unha. Di que tiveron que adormecela para cargala porque era nova, tan só tiña 2 anos e tamén era moi nerviosa. Nada se sabe desta rubia galega. Desapareceu de madrugada cando estaba co resto da manda. 20 cabezas que este gandeiro de Nogueira de Ramuín tiña cercadas nunha parcela. Cando chegou pola mañá andaban algunhas soltas e faltaba a rubia, como lle chama. Está convencido de que ya roubaron. As que salieron, as que estaban fora, son as máis nerviosas, precisamente. Entonces, para min, que as apuraron, e as vacas saltaron, porque só saltaron 4. Ya son as máis nerviosas. Entonces, ao saltar, meteronlle un tranquilizante, dormicérona con un dardo, con algo de adormicela deso, eu que sei. E entonces, pois, colleron a fácil, claro, que é unha xata pequena, non é grande ao mesmo tempo, entonces, ataronlle unha corda e levaron sin problema. O Camilo amósanos a Rodeiras que asegura deixou no prado o vehículo onde cargaron a vaca. As Rodeiras hasta ali, podes mirar hasta onde chegaron, pero por aí xa se ve tamén. Eu sospeito que a tuveron que coller, que a tuveron que levar, porque senón a vaca perdida, como dicíamos de perdida, é imposible. Se estuvera para parir, ao mellor cando están para parir, pois efectivamente que se esconden e tal, non? Pero esta non, porque ten un becerro pequeniño e non se esconde. Acaba de denunciar o roubo na Garda Civil. O gandeiro valora a vaca nuns 3.000 euros. Non é perda económica, pero é unha xata ademais que a criar na casa, que a criar xa con todo o amor do mundo, como se suele dicir, e tal, e fastidiache moito, lógicamente. Son animales que vas criando e tal, pois, bueno, collerlle queiras ou non afecto. Garda esperanza de dar con ela, pero recoñece que é difícil. Sabe Dios onde estará xa. Sacan as chapas, as chapas que teñen a numeración, e poñenlle outras chapas ou... Eso, vamos, eso é fácil. Eso... E mándanas para Portugal, dicen tamén. Aínda máis que o gandeiro bota de menos a vaca roubada, o xatiño que sen nai quedou desamparado. Ainda por riba era ben bonita. Ben, unha manda de porquiños convive hai días cos veciños de Lugo, no sur da cidade. Andan ceibos e non se sabe a súa orixe. Son a sensación de peóns e condutores que non se resisten a capturar a imaxe para subir ás redes sociais. Estes 3 porquiños en a súa nai xogan e fozan buscando alimento nas rotondas e zonas verdes do sur de Lugo. Os veciños levan días vendos e convivindo con eles no Parque do Miño, na zona da Tolda, o carón da Estrada Nacional Sexta e hoxe tamén na Avenida de Madrid. Todos estos días están por aquí, o en la rotonda o aquí en la Tolda, en la margen del río Miño. Parecen cerdos de estos, como cerdo celta, de este tipo de cerdos. Son pequeños, son cochinillos, vamos. Escaparían de algún sitio y nada más. Parece como si viniesen de algún sitio donde han estado en contacto con humano. Durante 2 semanas ellos estuvieron aquí y, bueno, convivían un poco con todo el mundo. Te podías acercar incluso hasta 2 metros de distancia, no huían. Mi perra también, incluso... Moi bien. Cando son xabaríns ou porcos bravos, sempre van os cachorros coas nais, en manadas máis ou menos numerosas, de 5 ou 6 exemplares. Estos 3 están solos, sempre soliños,
buscando un pouquiño de alimento, e a convivencia é pacífica coa xente. Penso que os animais que andan por esta zona están moi afeitos a toparse persoas. Primeiro vinos ali na carretera e despois vinos aquí. Incluso había aquí un chico que dicía é unha mezcla de cerdo con jabalí, pero para min son jabalís, porque teñen a parte do lomo así afilada hacia arriba e o hocico de jabalí. Axentes da Policía Local de Lugo tentaban botarlles o lazo para capturalos polo risco que supoñen para a seguridade viaria. Porque se desplazan dun sitio para outro e, de hecho, estos días atrás estaban en la rotonda, con lo cual tuvieron que cruzar la carretera para estar aí. Entre riesgo hai. É o peligro que hai, pero despois eles estaban... Eu para mí que esos amigos estaban, eran máis cuantos por aí, deixándonos por aí. Estaban más arriba, en las rotondas y tal. Allí más peligroso, creo yo, ya no solo por ellos, sino también cualquier coche que venga, que se desvíe y tenga un accidente o lo que fuese. Mentre se especula sobre a súa misteriosa orixe e se son domésticos ou bravos, os 3 cochiños seguen campando as súas anchas pola periferia urbana de Lugo. 2 pasos de peóns é o que piden os veciños do cruceiro en Casal de Rique, en Carracedo, no concello de Caldas. Levan xa recollidas un milleiro de sinaturas. Os veciños da parroquia de Carracedo en Caldas levan meses recollendo sinaturas para reclamar 2 pasos de peóns, un no lugar de Cruceiro e outro en Casal de Rique. Aquí xuntanse os peregrinos que fan o camiño portugués e os veciños que viven á beira da Nacional 550, que tan só dispoñen nestes 2 kilómetros de percorrido dun paso en Gorgullón. É bastante peligroso, calquera día vamos ter un accidente, aparte que nós temos a entrada por aí para a casa, están os peregrinos todos amontonados, non hai, están esperando a cruzar e non poden, bueno, un día vai haber un accidente. Si, é o único que hai aquí en Carracedo, que despois, por onde pasa o camiño no cruceiro, non hai paso de peatóns, é o que queren exigir logo para que, bueno, tanto para peregrinos como para os veciños. E despois aí en Casal de Rique, outro tamén, porque aquí os coches casi non respetan nin este peón, paso de peatóns, donde nos hai ainda menos. A Nacional 550 o seu paso por este punto rexistra un volume de tráfico importante e os veciños aseguran que isto lles provoca falta de seguridade a hora de cruzar dun lado a outro desta estrada. Pero non só a eles, senón tamén os peregrinos que percorren o camiño neste punto. Por iso levan meses recollendo sinaturas para pedir uns pasos seguros. A ver se así pois se pode cruzar un pouco máis tranquilos, porque aínda aquí ás veces aínda hai que estar pendiente que os coches, antiguamente había os semáforos, pero non nin puñetero caso tampouco. E ás veces tes que andar con cuidado porque estás parado no paso para cruzar e os coches non paran. Fajan uns pasos de peatóns, como é debido, para os peregrinos e máis para a xente que temos que cruzar todos os días, porque non só son os peregrinos, somos tamén o resto da xente. Xa conseguiron máis dun milleiro de sinaturas que teñen previsto presentar no vindeiro pleno municipal, reclamando a execución deses 2 pasos en Casal de Rique e o Cruceiro e que axuden á seguridade viaria neste tramo. Ben, Vigo bate marcas e consolídase como gran porto base de cruceiros de gran calado. Hoxe embarcan máis de 1.700 pasaxeiros no Marella Discovery que parte, que sorte, esta noite rumbo Caribe. Así, ata 1.763 pasaxeiros embarcan hoxe no Marella Discovery, nunha xornada histórica no Porto de Vigo. É o segundo embarque máis grande da historia e consolida a cidade olívica como porto base de cruceiros de gran calado. Último retoque o buque de 264 metros de eslora para a travesía oceánica de 14 noites rumbo ao Caribe. Máis de 50 autobuses trasladaron os pasaxeiros chegados a Santiago dende os aeroportos de Londres, Manchester e Glasgow. A meirande parte son de nacionalidade británica, pero a primeira en entrar foi unha malagueña. De Vigo al Caribe, de Málaga a Vigo al Caribe. Es la primera vez que cruzamos en esta época del año, así que esperemos que esté todo calmado y bien. Looking forward to the Caribbean sun. Aínda acaban de chegar, pero as sensacións son moi boas. Never been to Vigo. We're from England, Wakefield area. Yeah, really excited to be here, aren't we? Yeah. The sea, and cruise ships coming in and out. It's quite good, yeah.
Malia que parten ás 10 da noite, algúns intentarán apurar a tarde para ver as luces de Vigo, das que moitos xa escoitaron falar e mesmo algúns tiveron ocasión de ver. They're going to look amazing, especially tonight when they all light up and it gets dark. That's going to look fabulous. Hemos estado por Vigo, llevamos aquí 2 días y la verdad es que nos ha gustado bastante. Yeah, we were going to. Yeah, somebody mentioned them that they were the best in Spain. Yes, I have heard about the lights. They're supposed to be spectacular, so yeah, I'm looking forward to them. Just hope the weather stays good. Este embarque histórico encádrase nun ano de récord pro tráfico de cruceiros en Vigo. Está previsto pechalo ano con 120 escalas e máis de 310.000 pasaxeiros, batendo así a marca do ano 2011. Marchan pro Caribe fan ben porque volviu o frío a Galicia. A neve xa está aquí facendo acto de presenza en zonas das montañas de Lugo, tamén de Ourense, a partir dos 900 metros. Temos a Xoel Rodríguez, que está no Cebreiro, e xusto está nevando agora mesmo, non? Xoel, que tal ides por aí? Pois o certo, Alberto, é que vai bastante frío, pero nada o que non estemos acostumados, os que somos da montaña de Lugo, para estas épocas do ano. Agora mesmo aquí en Pedrafita do Cebreiro hai 2 graus de temperatura, pero a acción do vento, sobre todo, está facendo que a sensación térmica sexa bastante inferior, de arredor de 0 graus. Un frío que fai tamén que a precipitación que está caendo a esta hora sexa, así como ven, en forma de neve, unha precipitación de neve que caeu de forma intermitente durante gran parte da mañá, pero que nos deixa, non obstante, esta imaxe das pallozas do Cebreiro sen neve. A situación é moi similar tamén na provincia de Ourense, temperaturas de arredor de 2 graus, as mínimas de feito en Cabeza de Manzaneda foron en 2 graus en sentido negativo, pero ali a neve sí que chegou a callar. Porque tenemos una casa y teníamos vacaciones y hemos dicho vamos a Galicia, pero no sabíamos que haría tanto frío. Bien, esperaba este tiempo yo. Las previsiones eran estas, pero esperaba más nieve, la verdad. Bien, hombre, aquí en Galicia tampoco hace tanto frío como donde venimos nosotros. Nosotros hemos venido a menos 3 grados de allá y aquí ahora que debemos estar a 3 positivos, 4. Frío sí, no mucha nieve y entorno muy bonito. Por outro lado, teñan moita precaución se se achegan ao mar estes días. Toda a costa galega ten activado o aviso laranxa por ondas que poden acadar os 6 metros, unha situación que obriga a amarrar boa parte da frota iria. Si xa onte comezaba a complicarse a situación no mar e agora temos por diante 3 xornadas seguidas con aviso laranxa por perigo, por ondas que poden acadar unha lonxitude media entre os 5 e os 6 metros. Un mar moi bravo, como que vemos arestora en Carnota. Con este panorama, as frotas que saen traballar a mar aberto permanecen amarradas, mentres que os mariscadores aínda puideron faenar hoxe o abrigo da ría. Para mañá a situación prevese peor, coa chegada dos ventos do suroeste. Semana complicada en todo o litoral galego, con ondas que fan prácticamente imposible traballar en zonas de mar aberto. Sábeno ben na Costa da Morte, onde a maioría da frota está amarrada pola maruxía. Xa se sales un pouco para fora de Montelogro, para fora, só os barcos non saliron a mar. Incluso en Porto do Son tampouco saliron a mar estes días. Hoxe nada, hoxe saliu un barquiño solo a largar as nasas para mañán que non dá vento e o resto todo amarrado. Aquí non hai nada de abrigo. Aquí cómenos de sur, de norte, danos por todos os lados. Hai que ter respeto ao mar. O mar bravo contrasta coa calma relativa do interior das rías, onde os barcos mariscadores saíron traballar para non perder un día máis dunha campaña complicada. Por un lado tendo toxinas, tanto no marisqueo como nas bateas de mesillón, que eso os afecta moitísimo, e por encima veñen agora estes mal tempos que ao final pois sempre as paja o propio mariñeiro que vive deso. Aproveitar hoxe, se deixa salir á tarde a largar, se pode coller mañán, e senón, pois, eso, esperar a ver o que vai facendo o tempo. Está previsto que o temporal marítimo se prolongue durante varias xornadas e vai a peor coa chegada do vento, e todo coa campaña de Nadal ás portas. Iban algúns barcos destes a Sentola e a veces teñen que vir para terra polo temporal. Bueno, a veces polo menos deixar a última quincena de diciembre traballar un pouco máis tranquilos e despois ir vendo se podemos recuperar estes 15 días que imos parar agora, ou unha semana estaremos parados. Esta semana que ven prácticamente aquí entra toda. Eles teñen que quedar en terra e os demais debemos extremar a precaución no litoral, procurando observar esta fermosa postal de inverno dende un sitio seguro.
As irmáns Clarisas Reparadoras do Mosteiro de Vilar de Astres en Ourense abrironnos hoxe as portas da súa cociña para contarnos como elaboran o seu famoso panetón artesán. É o seu produto estrela, xa levan semanas traballando para atender os pedidos pro Nadal. Fano todo a man, sen aditivos, sen presa e din que con moito amor. Estamos pesando la masa, porque todos llevan el mismo peso. Ás 9 da mañá, as irmáns Clarisas Reparadoras do Mosteiro ourensán de Vilar das Tres comezan a súa xornada elaborando os seus prezados panetones artesanais. En Madagascar no hacía esto, pero cuando llegué aquí, las hermanas hacen. Yo aprendí y poco a poco me gusta muchísimo. Gracias a Dios y a ayuda de Sor María José, es jefa de aquí, Obrador, nos enseñó poco a poco a aprender cómo se hace la masa, cómo se pesa, cómo se hace todo. Empezamos un poco por curiosidad, probando a ver lo que salía y al principio pues un desastre y luego pues poco a poco fuimos mejorando. Ata que conseguiron a receita do éxito con produtos de calidade, masa fresca, unha fermentación lenta e moita paciencia. Agora do seu obradoiro saen ao día uns 150 panetones. Nos sentimos orgullosas y contentas de que les guste a la gente y que lo pidan, claro, porque también tenemos que ganar un poco, ¿no? Ahora estoy haciendo, eso también es parte de nuestro trabajo aquí. Hora es labor en la comunidad. Entonces estoy pesando, pero estoy rezando también al mismo tiempo. Ora et labora é o que fan as irmáns María José, María Victorina e María Farida para cubriren a alta demanda que teñen do seu produto estrela. O segredo din é o amor co que o fan. Sí, les gustan muchísimo nuestros panetones. Por eso nosotras con ánimo, con amor y con todo cariño estamos haciendo esto. Me alegra mi corazón porque hacemos con caridad, como los decían hermana Victorina, que hacemos por cariño y por amor. Hai 5 anos que comezaron coa elaboración deste doce típico de Nadal e o seu éxito é tal que viaxan desde Ourense por toda Galicia e tamén fora. O ano pasado elaboraron 6.000 unidades. Poden mercalos nalgúnas pequenas tendas de Ourense ou directamente na súa páxina web clarisasreparadoras.com. Na parroquia pontevedresa de Lourizán están fartos de asulagamentos mesmo cando chove pouco. Varias obras da hai máis de 10 anos e un vial taponaron algúns regatos e canalizacións polo que a auga da chuvia mestúrase con fecais provocando un lodo noxento que fede. Din que ningunha administración lles fai caso e por iso acudiron á vía xudicial. Os veciños de Lourizán do inicio da Rúa do Santo tremen cada vez que caen 4 pingas porque as tubaxes se atoran. Saltan as tapas de sumidoiros e mestúranse pluviais e fecais. Un hábitat ideal para ratos como estes que tamén foron vítimas dos asolagamentos. O problema comezou logo de facer novas canalizacións e estradas que deberon cegar regatos e tubaxes. Inundacións que aquí nunca se produciron. Miña familia de toda a vida de aquí, podo decir, miña abuela naceu aquí nesta casa e aquí nunca se produciron inundacións. Foronse facendo canalizacións de maneira incorrecta ata a desembocadura da ría, por tramos, porque teño eu as ortofotos. Entón, as canalizacións fixeron de maneira defectuosa, non teñen pendiente, puxéronse obstáculos ao trazado dos regatos, que non chegan ni a categoría de ríos, e logo foronse facendo actuacións cara arriba, fixéronse novos viais. Non é só auga e lama, o mesturárense fecais e pluviais, o cheiro é moi desagradable e a situación insalubre. Claro, aquí ao final quedou un remendo sin facer, penso que tenía que facer unha actuación en ampliar as canalizacións e derivar toda esa auga que se xunta aquí onde teñen que derivala. É un problema tamén sanitario porque mistúranse residuais con pluviais, entonces, quero dicir, logo quedan uns lodos tóxicos. Teño un informe médico que di que iso pode ser potencial foco de enfermedades. Outro día aquí as ratas, con perdón, quedaron aquí a descuberto. É un problema tamén sanitario porque mistúranse residuais con pluviais, entonces, quero dicir, logo quedan uns lodos tóxicos. Teño un informe médico que di que iso pode ser potencial foco de enfermedades. Outro día aquí as ratas, con perdón, quedaron aquí a descuberto, non se pode sair de casa cando ti queiras. Levan máis de 11 anos pelexando coas administracións, sen que ninguén lles faga caso. Por iso víronse na obriga de acudir aos tribunais no contencioso administrativo e non desbotan a vía penal. Non sei, o Concello non quere hacer caso, a Agua de Galicia,
Entón tendrán que darle unha solución. Incluso se a responsable a constructora desa estrada tamén lle poderían pedir explicacións a toda esa xente que fai estas... Podían, pero nadie hace caso. Os que levan máis de 50 anos vivindo aquí saben que as canalizacións son moi reducidas pro caudal de auga e que se taponaron regatos e conduccións. Antes non, porque iba un río por aí. Entonces todas as aguas iban por ese río. Un regato. Despois cerraron. E hai uns canales ben grandes que se ándase de pé dentro deles. Os veciños teñen medo que haxa accidentes porque viven moitas persoas maiores. A mediados de decembro teñen unha xuntanza coas administracións, pero non se fían demasiado, polo que tamén continúan coa vía legal. Pois así rematamos o Galicia Noticias. Quedan xa co telexornal. Moitas grazas por escollernos e que teñan boa tarde. Adeus.